Eu creo que é moi importante que estemos aquí. Este tratado nos vai afectar a todas e a todos. Canto a máis información teñamos de como nos vai afectar no día a día, será moito máis fácil que podamos transmitilo no noso entorno de traballo, nos nosos compañeiros, para entender por que temos que opoñernos a este tratado. Ben, en principio, claro, xa se dixo aquí, que di o tratado, que pretende o tratado. O propio texto do mandato negociador da Comisión Europea recolle cousas que parecen moi, moi interesantes, pois aproveitar as oportunidades de negocio, buscar incrementar as relacións comerciais que podan crear máis emprego, iso é o que nos venden. Pero claro, aproveitar as oportunidades de negocio para quen? E con que consecuencias? O propio mandato negociador di que o que se busca é garantizar un mellor acceso ao mercado e unha compatibilidade regulamentaria entre Estados Unidos e a Unión Europea. Claro, que pasos que están dando na negociación? Xa se comentou tamén por aquí. Queren regular o acceso ao mercado, buscar regulacións que faciliten a penetración das grandes empresas, que son as que se van a ver beneficiadas polo tratado, e cambiar as normativas legais, que o que van a pretender é buscar o equilibrio entre eliminar dereitos e eliminar obstáculos para o desenvolvemento das grandes corporacións internacionais. Eles mismos o recoñecen. Van a eliminar dereitos para conseguir que as grandes empresas podan ter acceso moito mellor ao mercado. E claro, no tema dos servicios públicos, para eles os servicios públicos son unha parte máis do negocio. Entón están incluindo, xa levan na Unión Europea anos desenvolvendo medidas para desregular o tema dos servicios públicos e convertilos en negocio privado, pois agora con este tratado é un paso máis, e un paso máis dun alcance cuantitativamente diferente, porque o que van a conseguir é desregular completamente servicios públicos esenciais, cambiar a normativa legal, e iso que eles pretenden, que é buscar a homologación das normas comerciais e de investimento cos Estados Unidos, o que van a facer é traer á Unión Europea as normas que existen en este momento de falta absoluta de regulación dos servicios públicos, traelos para a Unión Europea. Concretamente, que pretenden co tema da sanidade? Pois dar entrada nos mercados sanitarios que eles din que eran mercados cautivos, porque donde temos sanidade pública, os cartos públicos se utilizan para financiar a sanidade, pero que ademais é o propio Estado que empresta eses servicios. Que pretenden? Romper esa estructura de prestación dos servicios da sanidade pública e que sexan as empresas privadas que nes presten os servicios sanitarios. Nunha primeira fase, que todas estas empresas podan vir aquí, podan prestar servicios financiados con cartos públicos, pero nunha segunda fase pretenderán tamén que esos servicios se financien desde os propios traballadores, desde a propia cidadanía, que teña que verse obrigada a que unha parte de su salario financiar esos seguros que logo lle prestan esas empresas privadas. É dicir, queren romper co modelo actual que temos de sanidade pública. E isto a quen vai a beneficiar? Claramente, as grandes empresas aseguradoras internacionais, as grandes empresas farmacéuticas. Xa se están dando pasos para desregular o mercado farmacéutico. De feito, xa agora o mercado farmacéutico na Unión Europea vai a estar regulado como unha actividade comercial máis, perdendo unha parte importante da capacidade de control que tiñamos sobre o desenvolvemento do mercado farmacéutico. Xa estamos vendo hoxe as consecuencias que isto vai a ter para moita xente que padece enfermedades, que precisa medicamentos, e os medicamentos modernos cada vez os laboratorios os venden a precios maiores, non porque custe moito máis facer os medicamentos, sino porque teñen unha oportunidade clara de negocio na venta desos medicamentos. E pasa cos medicamentos de hepatite C que se está falando estos días, que son unha mostra clara de despiadado do mercado. Hai países ricos que teñen unha porcentaxe importante de hepatite C, teñen unha oportunidade de vender o seu produto e o poñen o precio que lles interesa. E os Estados teñen que calar. Co acordo este vai a ser todavía peor, porque se vai a impedir calquer capacidade de ir en contra destos laboratorios e de poder facer eses produtos a precios reais de coste. E entón, o tratado o que vai a favorecer é que estas empresas podan manter a súa posición preeminente en este aspecto. Pero pretenden outra cousa tamén. Pretenden un segundo punto que para nós aquí en este momento é tamén fundamental, que
asegurar os investimentos que teñen xa realizado na privatización da sanidade pública. Queren garantir que os cartos que teñen xa investidos nos ámbitos da privatización queden blindados fronte a posibles cambios políticos. Este é outro elemento fundamental do acordo, que vai a condicionar o desenvolvemento futuro das medidas que podan tomar outros gobernos por cambios políticos nos estados. Eles queren garantizar que o seu investimento vai a estar garantido e van a poder exixirlle responsabilidades a futuros gobernos das consecuencias do lucro cesante que teñan como consecuencia de cambios políticos. Isto é importantísimo porque hipoteca o desenvolvemento político futuro e temos posibilidades de cambiar a realidade política, e eu estou convencido que sí, e o que non podemos permitir é que ese cambio sexa hipotecado por acordos como este. Ben, o que pretenden en realidade entón é aplicar as normas da Unión Europea dos Estados Unidos na Unión Europea para que esas empresas multinacionais americanas se movan aquí moitísimo mellor e facilitarán o desembarco desas grandes empresas cas súas condicións, saltándose calquera regulación propia que pudera limitar ou condicionar os seus beneficios. Ese é claramente o obxectivo deste tratado. Ademais, como xa se comentaba, temos un problema tamén nas disputas que pode haber entre os estados e as empresas que veñan ao amparo deste acordo. Non se van a debatir nos tribunais, non vamos a ter a capacidade de recurso legal, nos vai a pasar dun xeito importante que as industrias farmacéuticas se van a dirimir en organismos de arbitraxe e tribunais independentes, supostamente independentes, que crea o propio tratado e que nos vai a impedir defendernos de determinadas posicións que teñan estas empresas. Por lo tanto, calquera capacidade de decisión democrática queda hipotecada para que calquer goberno poda mudar estas circunstancias. E que vai a pasar entón? Que no ámbito da sanidade, con que nos vamos a topar? Actualmente temos unha sanidade pública concebida como un dereito. Actualmente a sanidade é un dereito da cidadanía, os estados son os que regulan ese dereito, se financia cos impostos, donde pagan a sanidade en función da renda, non en todos os casos, cada vez menos. Desde o 2012 no Estado español as sanidades se incorporaron copagos novos, polo tanto xa pagan máis sanidade os que máis sufren, se crearon impostos a enfermedade, xa se vai rompendo ese principio de que é o Estado que financia a sanidade e xa empeza a ver eso, pois cidadanía que ten que pagar por medicamentos, por servicios sanitarios, por moitas cousas que até agora non teña que pagar e que están realmente condicionando o acceso á sanidade pública. Pero que vai a pasar que a aplicación do tratado se vai a romper este principio da sanidade como dereito e a sanidade vai a ser un negocio máis. E van a ser as empresas, tanto prestadoras de servicios como aseguradoras, que les van a regular en realidade ese mercado, donde unha parte dese acceso á sanidade pública se vai a financiar con aportacións directas dos traballadores. É dicir, cando se eleve o máximo este tratado, un traballador será contratado e do seu salario se detraerá unha parte para financiar un seguro que a súa vez lle prestará os servicios sanitarios. E isto é cara a donde vamos. Claro, con este modelo e con esta evolución, as persoas que teñan traballo, pois terán unha sanidade financiada polos seus cartos do seu salario, pero terán acceso á sanidade. Pero o problema será da xente que non teña oportunidade de ter un traballo. E nos atoparemos cada vez máis con persoas sin dereito á asistencia sanitaria por esa outra vía das aseguradoras, e que será o Estado que provea dese servicio, que será unha sanidade subsidiada, que será unha sanidade de segunda, e a que desgraciadamente estarán condenadas e condenados a maioría dos enfermos crónicos, moitos dos nosos pensionistas, que se verán con unha sanidade pública de segundo nivel, e habrá unha dualidade, habrá dúas sanidades, unha da xente que poda pagalo e outra que non. Xa vamos cara este camiño, agora este tratado que supone unha volta máis, un paso máis alá para favorecer ese novo modelo de sanidade como negocio. Hai xente que decide facer negocio ca enfermedade, e estes son os que se van a aproveitar máis de isto. E que vai a pasar? Como vai a evolucionar a nosa sanidade pública? A sanidade pública que nos defendemos, unha sanidade pública universal, pois esa sanidade pública universal vai a desaparecer como tal. Xa desapareceu, no Estado español xa non hai sanidade pública universal, xa sabedes, desde o 2012 se aprobou unha lei que remata ca sanidade pública e pasa un modelo de sanidade pública por aseguramento. Só ten dereito a sanidade pública quen está asegurado. Agora o paso seguinte é que ese aseguramento se vai a poder facer directamente desde as empresas con aseguradoras privadas, que van a poder contratar a prestación de servicios sanitarios con empresas sanitarias privadas. O sea, isto vai a ser
un modelo cada vez máis parecido de Estados Unidos, donde quen poda pagarse o seguro terá sanidade. Hai un dito que utilizan os americanos que di que o seguro me cubre de todo o que non me pasa, do que me pasa non me cubre nunca. Pois nos atoparemos aquí con esa misma figura, non desaparecerá a equidade tamén, porque ben, un sistema sanitario público que nos defendemos ten que ser equitativo. Todas e todos temos que ter a mesma capacidade de acceso á sanidade pública, non? Pois eso se rompe tamén, porque o acceso á sanidade dependerá do teu estado de saúde, porque unha póliza de seguros non é igual segundo o teu estado de saúde inicial, e segundo o teu nivel de renda, e segundo o teu posto de traballo, e segundo onde vivas, porque ese é outro problema fundamental. A equidade en Galicia é unha cuestión difícil de organizar, porque temos o país que temos. Claro, agora temos unha rede de atención primaria que chega a todos os sitios. Claro, non é rendable en términos económicos manter un centro de saúde en crecente, por exemplo. Claro, así que vayamos a este modelo, toda esa estrutura capilar de atención primaria desaparecerá, porque só interesarán os grandes centros sanitarios en grandes áreas urbanas, que é onde pode estar o negocio. Só interesará a alta tecnoloxía, non se apostará pola atención primaria. Un país como Estados Unidos prácticamente non ten atención primaria. Vale, entón, nos atoparemos con esa pérdida tamén de equidade. Por suposto, da gratuidade, xa nin falamos. A gratuidade no momento da prestación, que é unha das cuestións básicas nunha sanidade pública desenvolvida, equitativa e universal, desaparece, porque con este novo modelo vai a pagar máis sanidade que máis sanidade necesite, e iso vai a ser unha hipoteca de verdade polo nivel de renda para os enfermos crónicos e para os pensionistas, e se perde outro principio fundamental da sanidade pública que defendemos, que é o carácter redistributivo. Até agora, con esta sanidade mellorable que temos, os impostos financian a sanidade da xente que non ten recursos, e entón os que teñen máis cartos, se pagaran máis impostos, que non é o caso, pero se pagaran máis impostos, estarían pagando a sanidade dos enfermos crónicos con menos recursos. Ese carácter redistributivo da riqueza desaparece. Como estamos vendo, se está efectivamente redistribuindo a riqueza, pero todas cara a un mismo lado, verdade? Entón, esa riqueza se redistribuye solo para unha parte, pero non para a maioría social, e se perde tamén o carácter de planificación da sanidade en función das necesidades da cidadanía. Unha sanidade pública desenvolvida ten que planificarse en función das necesidades reais da xente que necesite esa asistencia sanitaria. Agora, a sanidade pública, xa agora, aquí, xa se está planificando en función dos beneficios económicos das empresas que participan do negocio. O novo hospital de Vigo que se está construindo, xa se está construindo en función dos intereses da empresa concesionaria. Xa non ten os servicios que tiña que ter para abaratar os custes da empresa concesionaria e ter máis beneficios económicos. Por lo tanto, estas medidas van a acentuar todavía máis eso, e esa planificación por necesidades vai a desaparecer. E logo, a sanidade pública participativa, que non é, pero que debería de ser, esa participación da cidadanía na planificación e no desenvolvemento da sanidade claramente desaparece, porque quen vai a planificar son as grandes empresas económicas en función dos seus intereses. Ben, isto é tan escandaloso que o propio Comité Permanente de Médicos da Unión Europea, que son un grupo de médicos nada sospeitosos de ser nada aí extremistas, son os representantes dos médicos das órdenes médicas ou dos colexios de médicos dos países da Unión Europea, vendo esta situación, fixeron un chamamento á Unión Europea para que respetar un mínimo dereito da Unión Europea a legislar sobre a xestión dos seus servicios sanitarios, porque cos pasos que le va dando este tratado, esa capacidade mínima de legislar sobre os nosos servicios sanitarios queda absolutamente hipotecada. Por lo tanto, claro, a gravidade do que vai a pasar con este tratado é algo que un aspecto, claro, como é o tema da sanidade, é un aspecto que nos vai a afectar a todas e a todos. Nos vai a afectar os que traballamos na sanidade, porque as nosas condicións se van a precarizar e van a empeorar claramente, pero se nos vai a afectar a todas e a todos como usuarias e usuarios do sistema sanitario. Entón, se temos algún elemento para explicar por que nos temos que opoñer o sistema, o tratado transatlántico de libre comercio, un dos aspectos fundamentais é como nos vai a afectar nos servicios públicos e nomadamente no tema da sanidade. E está claro que o enemigo é grande, está claro que nos parecemos poucos e desorganizados, pero tamén está claro que se temos información e se temos organización, seremos capaces de darlle a volta, porque se nos organizamos somos máis, se nos organizamos temos moita forza e temos capacidade para facelo. Estas charlas teñen que servir para eso, para que isto teña un efecto multiplicador, e esta idea que intentamos dar aquí con 4 pinceladas se estenda nos centros de traballo, nas nosas compañeras e compañeros, para acabar que pase isto que está aquí na diapositiva. Moitas gracias.